Sabes que a historia dunha vila tamén se pode ler nas pedras da súa igrexa? A parroquia de Cangas foi creada a finais do século XV por segregación da de Santa María de Darbo. A súa igrexa, construída en 1493 e erixida en Colexial en 1542, pronto se fixo pequena polo aumento da poboación. Así, en 1565, comezan as obras nun templo máis amplo da man do mestre de cantería Pero Fernández. Pouco antes do seu remate, a Xustiza e Rexemento, xunto cos veciños, encargáronlle ao mestre canteiro Jácome Fernández a traza da portada principal. No noso arquivo consérvanse, no protocolo notarial de 1585 de Francisco de Nogueira, a traza, xunto cos documentos da licitación, nos que se adxudica a obra ao propio Jácome Fernández, e a escritura de Concordia, onde Antonio Rodríguez se comprometía a colaborar na súa execución. A portada está dividida en dous corpos e rematada por un elegante frontón triangular. No corpo inferior, dúas columnas a cada lado flanquean a porta principal, con dúas basas para imaxes entre elas. No corpo superior, outras dúas columnas a cada lado enmarcan un espello ovalado acompañado de medallóns nos 4 ángulos. Este deseño mostranos un magnífico exemplo de fachada retablo do Renacemento galego de gran armonía e monumentalidade, que vos podemos mostrar se vos achegades ao Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra.